1.700 millóns de euros en investimentos para a provincia de Ourense. Creará 5 novos centros de saúde e acometerá unha mellora da rede de estradas. O Consello deu tamén luz verde o trazado definitivo da Rolda Leste de Ourense. Chámase Jairo, ten 70 anos, é colombiano e xunto ao seu fillo converteuse no peregrino medio millón deste ano. Unha dobre homenaxe á súa muller falecida recentemente. A peza de roupa supervendas das aboas galegas dá o salto ás pasarelas de moda. Unha das marcas de Prada vestiu as súas modelos co mandil de toda a vida de andar pola horta. Ocorreu nada menos que na Semana da Moda de París. Boas noites. A provincia de Ourense derá 5 centros de saúde novos e acometeránse melloras na rede de estradas. O goberno galego reunido en Celanova quere impulsar as infraestructuras e para isto destinará 1.700 millóns de euros nos vindeiros orzamentos. Gloria. Sí, efectivamente, o Consello da Xunta trasladouse hoxe ata Celanova e dende aquí o presidente Alfonso Rueda anunciou que o goberno galego vai investir máis de 30 millóns de euros na mellora e na construción de varias estradas na provincia. Entre elas destacou as obras da estrada que comunica os concellos da Gudiña coa Rúa e tamén a aprobación definitiva do trazado da Rolda Leste que vai mellorar os problemas de tráfico na cidade de Ourense. Ademais, Alfonso Rueda dixo que se van investir outros 30 millóns en sanidade. A provincia de Ourense contará con 5 novos centros de saúde cos que se vai reforzar a atención primaria. O goberno galego reúnese en Celanova e fai balance de como van as axudas para os afectados polos incendios. Na provincia de Ourense presentáronse 129 solicitudes por danos en vivendas habituais. Resolvéronse case un 30%. 37 son na provincia de Ourense por valor de 2,7 millóns de euros. Cifras que contrasta coas axudas do goberno central. Axudas que a día de hoxe non están ni siquiera convocadas e estamos enfilando o final do mes de outubro. A Xunta tamén acordou construir 5 novos centros de saúde na provincia, un na cidade e os outros 4 na Rúa, Muíños, Bórboras e o Carballiño. E 1 de novembro comezará a funcionar a nova unidade do Ictus do Chou, a quinta en Galicia. E vai supoñer 6 camas de hospitalización, 8 profesionais sanitarios traballando nesta unidade e, en todo momento, garantida a presencia de polo menos un neurólogo 24 horas ao día, 365 días ao ano. En canto á mellora da rede de estradas, destaca a que se vai acometer na que comunica a Gudiña coa Rúa. Candaela tamén recibiu visto bo o trazado definitivo da Ronda Leste de Ourense que vai reducir o tráfico no casco urbano. Complementaremos esa circunvalación por o sur e por o leste e, moi importante, eliminaremos tráfico que a día de hoxe discurre pola cidade ourensá. E finalmente verán a luz as obras de ampliación do polígono de San Cibrao das Viñas. A Xunta calcula que en total o vindeiro ano destinará á provincia de Ourense máis de 1.700 millóns de euros. O Parlamento comezou hoxe a tramitar os orzamentos de Galicia para 2026. O conselleiro de Facenda entregou ao presidente Santalices o proxecto de presupostos. Supera os 14.000 millóns de euros cun gasto centrado nos servizos sociais, na sanidade e na educación. A Xunta mantén as baixadas de impostos aplicadas estes anos e aplica 5 novas. Para Miguel Corgos, o máis importante é darlle aos galegos certezas e estabilidade. Por iso, o goberno galego reafirma o seu compromiso de poñer a estabilidade política e institucional ao servizo dos galegos e das galegas para seguir achegando certezas a familias e empresas nun contexto de incertezas como que estamos a vivir. Os orzamentos están no Parlamento, agora quedan 2 meses para que os grupos fagan as súas achegas a este texto, pero os portavoces da oposición, Xesús, xa se posicionaron en contra. Ola, que tal? Pois entrou hoxe na Cámara Galega ese proxecto de orzamentos do Goberno galego para o próximo ano e os grupos da oposición xa se manifestaron en contra, algo que adianta de alguna forma o sentido do voto. Din que son unhas contas insuficientes, así se manifestan socialistas e nacionalistas. E se fixan nun dato, medran o 2,1% respecto das contas deste ano, mentres que a inflación, o custe da vida, podería pechar o ano preto do 3%. Porén, para o Grupo Popular, Galicia se está a converter nunha normalidade extraordinaria, dixeron, un sitio onde un goberno pode presentar un proxecto de orzamentos, tramitalo na Cámara e telo listo para que entre en vigor o día 1 de xaneiro. A previsión
tal e como din a Xunta de Galicia, é que se incrementa un 2,1%, o IPC este ano vai a pechar en torno ao 2,8, 2,9. A previsión é que non van a crecer tal e como está crecendo a economía. Estes orzamentos son o reflexo dun goberno sen iniciativa e que mantén Galiza en punto morto. E Galiza non pode estar cun goberno que conduce en punto morto. Galiza necesita uns orzamentos que teñan estrategia e proxecto de país para avanzar, e isto é xusto que non teñen os orzamentos do Partido Popular. Iniciamos unha tramitación que nos levará ata a súa aprobación a finais do mes de decembro para cumprir co obxectivo ao que xa estamos plenamente acostumados os galegos de que Galicia poida iniciar o 2026 con novos orzamentos aprobados en tempo e forma. Unha situación totalmente oposta a que sufrimos a nivel estatal, cun goberno débil e sen o apoio parlamentario suficiente para sacar adiante os orzamentos do Estado. Nestes orzamentos haberá tamén novas medidas contra incendios. Axilizaránse os trámites de patrimonio para acondicionar espazos protegidos e simplificarase a entrada da Administración en fincas con especial risco de lumes. Ademais, a Xunta poderá reter un 30% dos fondos de cooperación local aos concellos que non teñan limpas as súas faixas. Agardamos que os concellos se adiran ao convenio para a limpeza das faixas secundarias, pero tamén establecemos para aqueles que ou ben se adiran e incumplan as súas obrigas ou estando adheridos tamén as incumpran a posibilidade de execución subsidiaria por parte da Xunta de Galicia, pero retención se fora necesario con cargo aos fondos. A Garda Civil detivo un home como presunto autor dun dos grandes incendios de agosto, o de Carballeda de Avia, que se estendeu polos municipios de Ribadavia, Melón e Ourense e queimou 3.200 hectáreas. O detido é un veciño de Carballeda de 33 anos que pasou hoxe a disposición xudicial. A Garda Civil di no seu informe que o lume puxo en grave perigo varios núcleos de poboación e que para apagalo foron necesarios medios da Xunta e do Estado. España vai propoñer á Unión Europea acabar co cambio de hora en 2026. Anunciou hoxe o presidente do goberno que esgrime que é unha práctica obsoleta que xa non aporta aforro enerxético. Más allá de cuál sea el debate de si prefiero uno u otro horario estacional, lo importante es acabar definitivamente con este cambio de horario estacional, porque ahora mismo ni la ciencia, ni la opinión pública, ni tampoco el Parlamento Europeo, en su resolución, como he dicho antes, del año 2019, lo avala. O Goberno recúa e fai unha nova proposta na suba de cotas dos autónomos. Habería dous tramos. Os que cobren menos de 1.700 euros ao mes pagarán a mesma cota que este ano. O resto terá unha suba de entre o 1 e o 2,5%. O Goberno presentou este luns a súa nova proposta aos axentes sociais. Lo apoyamos, pero no es suficiente. A Asociación de Autónomos apoia esta nova táboa de cotas pro ano que ven, pero non lle dará o visto e prace mentres non consiga outras prestacións pro colectivo. Apelo a la responsabilidad de los representantes de los colectivos de autónomos y también de los grupos políticos. Teno difícil a ministra cos axentes sociais e tamén cos partidos no Congreso. Nada de congelación. A Podemos non lle abonda, pide que baixen as cotas dos que menos gañan e niso coinciden co PP. No hai discurso de progreso que justifique asfixiar al que produce. Nas últimas horas, o Goberno tamén lles enviou aos axentes sociais outra proposta, neste caso do Ministerio de Traballo, de permisos laborais. Os sindicatos non lles gustaron as formas. A canal que evidentemente non podemos aceptar dun WhatsApp. Reuniránse o 5 de novembro no Ministerio. Yolanda Díaz propón subir o permiso por falecemento de familiar a 10 días, que poderán collerse nas 4 semanas posteriores á morte. Tamén crea un permiso de 15 días para asistir a familiares en coidados paliativos e outro día máis para acompañar a quen vai a recibir a eutanasia. Da crónica xudicial, o Tribunal Supremo cita como testemunhas a un exxerente e a unha traballadora do PSOE polos pagos en efectivo o exministro Ábalos e a Koldo García. Vanlles preguntar polos sobres que parecen mencionados no informe da UCO. O xuíz a cargo do caso Koldo quere que as testemuñas expliquen os presuntos pagos en metálico a favor do exministro José Luis Ábalos e o seu asesor Koldo García, que aparecen no último informe da UCO. Por iso chama a declarar o que fora xerente do PSOE, Mariano Moreno, e unha traballadora do partido. Dende o goberno din que non hai nada que ocultar. Unha citación que coincide coa publicación das follas de liquidación dos gastos de Koldo,
mostrarían que o PSOE puido efectuar entregas en efectivo sen reflectilas na contabilidade oficial. As cifras apuntan máis de 7.000 euros que se suman a outros 20.000 xa detectados pola UCO. Dende o Goberno restanlle importancia. Son cantidades tan menores que se aclararán, como se están aclarando todas las cuentas que tienen que ver con el Partido Socialista. Unhas aclaracións que tamén reclama o socio de Goberno de Sumar. Apuntan evidentemente a prácticas irregulares de una serie de personas por las cuales le pedimos explicaciones al Partido Socialista. Dende Podemos falan xa do caso PSOE. Si se demostrase que hubiese una caja B, yo creo que quien tendría que dar explicaciones es el partido que comparte, los partidos que comparten gobierno con el Partido Socialista. O Partido Popular pide responsabilidades políticas. Van a seguir sosteniendo un gobierno en el cual la actualidad viene marcada por los procedimientos judiciales por corrupción. O xuiz instructor lembra que Ábalos e Coldo acolléronse o seu dereito a non declarar nas súas últimas comparecencias no Supremo sen que aportaran información algunha. A peza principal do caso Gürtel chegou hoxe á Audiencia Nacional. 16 anos despois, os principais implicados, 20 dos 26, recoñeceron os feitos e pactaron ca Fiscalía a cambio dunha condena menor. Anticorrupción solicitara inicialmente 77 anos de prisión para cada un dos acusados. En Galicia, de novo, a Mancomunidade do Morrazo segue adiante ca suba da taxa do lixo que dispara os recibos para veciños, comerciantes e hostaleiros en Cangas, Moaña e Bueu. Non houbo acordo na reunión de hoxe. A alcaldesa de Cangas, a nacionalista Araceli Gestido, insiste en que a mellora do servizo pasa por repercutir o custe na factura. Os afectados reuniránse mañá para preparar as alegacións. A Xunta exixe un plan para garantir que a nova depuradora da Silvouta non cause máis verteduras ao río Sar. Na reunión mantida este luns entre a promotora da estación depuradora, o Concello de Santiago e Augas de Galicia, analizaron a situación tras os últimos verquidos. A empresa Aquaes asegurou que tomou medidas e o funcionamento está normalizado. Augas de Galicia estudará posibles sancións e lembrou a obriga dos responsables de manter o río limpo. Que houbo foi un erro, pero un erro que non pode volver a pasar. Sabemos que o río Sar está nunhas condicións complicadas e a autorización que se dera de vertido ao Concello, a autorización provisional, deixaba certo marxe. Pero, bueno, eu creo que estes erros das semanas pasadas teñen que quedar precisamente eso, finalizados xa a partir de agora. A Xustiza confirma o despedimento do líder do Sindicato de Traballadores de Limpeza pola folga do lixo da Coruña do ano pasado. A sentenza sinala que exerceu un hostigamento e unha intimidación sobre os traballadores que, di literalmente, excede os límites do exercicio dunha folga. O xuíz declara que o seu despedimento é procedente, pero cabe recurso ante o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. O barrio de Monte Alto, na Coruña, xa ten unha alternativa máis cómoda e accesible para salvar o desnivel entre as rúas Adelaida Muro e Ángel Rebollo. Unha escaleira mecánica de subida e cubertas pola parte superior. Unha obra que se financiou grazas aos fondos europeos. A Ourensá, Carmen Eiró perfilase como a nova fiscal superior de Galicia. A actual fiscal de Medio Ambiente, Eiró compaxina esa función ca de fiscal de menores, tamén en Ourense. O nomeamento converterá a Eiró na primeira muller que ocupa este cargo. O centrista Rodrigo Paz Pereira, nado en Santiago de Compostela, será o novo presidente de Bolivia tras gañar a segunda volta das eleccións con case o 55% dos votos. Fillo dun expresidente do país, o líder do Partido Demócrata Cristiano prometeu abrir Bolivia ao mundo tras 20 anos de gobernos de esquerdas. Rodrigo Paz Pereira é fillo dunha española e naceu en Santiago de Compostela no ano 1967. Os seus pais foron perseguidos durante os gobernos militares, polo que pasou a súa infancia vivindo en diferentes países. Contra as 7 desta tarde, Amazon daba por solucionada a interrupción que afectou os seus servizos na nube. Unha recuperación que, segundo os usuarios, está a ser paulatina. A caída de Amazon provocou erros e milleiros de webs e aplicacións que afectaron a empresas e particulares. Entre os servizos máis prexudicados durante todo o día, os da plataforma de venda en liña de Amazon, a súa aplicación de inteligencia artificial, Alexa, e servizos bancarios e de compras. En París, hoxe tiña previsto reabrir o Louvre, pero finalmente permaneceu todo o día pechado despois do insólito roubo de onte. A Fiscalía francesa busca os 4 ladróns que levaron 8 xoias de valor incalculable que se exhibían neste museo, o máis visitado do mundo. A decisión de manter pechado o Museo do Louvre tomouse no último momento, cando moitas persoas agardaban na entrada da pirámide para acceder ao interior.
A dirección alegou motivos excepcionais despois do espectacular roubo este domingo das xoias da coroa francesa que se expoñían nunha sala do primeiro piso. Os 4 ladróns entraron polo balcón utilizando un guindastre, abriron un oco na fiestra nas vitrinas cunha radial, colleron as xoias e fuxiron en moto. Todo ocorreu en 7 minutos e diante das miradas incrédulas dos visitantes do museo, que incluso chegaron a gravalo co móvil. A policía francesa trata agora de identificar e localizar os ladróns que na súa fuxida deixaron caer unha das xoias. As 8 pezas roubadas, que teñen un valor incalculable, serían moi difíciles de revender no seu estado orixinal, polo que deberían ser despezadas. A outra hipótese coa que traballan os investigadores é que se trate dun roubo por encargo dun coleccionista privado. O roubo reavivou en Francia o debate sobre a seguridade do Louvre, a pinacoteca máis visitada do mundo, con case 9 millóns de visitantes anuais. Estamos agora en Portugal con novidades co sinistro provocado polo cable que rompeu no funicular accidentado en Lisboa o pasado 3 de setembro. Non cumpría a normativa exixida para o transporte de persoas, así o confirma o primeiro informe oficial sobre as causas do accidente que analizaron ese cable. Faleceran 16 persoas, acaba de facerse público. O documento revela ademais fallos graves no mantemento e no sistema de freado no histórico funicular de Gloria. Imaginen que van a bordo dun avión e comeza un incendio no seu interior, a miles de metros de altura. O avión tivo que aterrar de emerxencia cando empezou a arder unha batería portátil de litio dentro do compartimento das equipaxes. A tripulación evacuou os pasaxeiros e non hai ningún ferido, pero xa van varios episodios semellantes nos últimos meses en Asia. De volta na casa en Becerrea detiveron un home por transportar no maleteiro do seu coche medicamentos que están prohibidos no noso país. Eran na súa maioría estimulantes sexuais e entraron en España sen pasar ningún control de calidade. O detido non tiña a receita obrigatoria para mercar esas substancias nin acredita que os declarara. Ademais dos medicamentos, interviñéronlle 1.000 euros fraccionados en billetes de 50. Está investigado por un delito contra a saúde pública pola presunta venda ilegal deses produtos. Investigan o incendio dun coche en Sarria. A dona do vehículo di que o lume foi intencionado. Un incendio calcinou por completo un coche aparcado nunha rúa do Oural, en Sarria. Segundo a súa dona, que vive xusto en fronte onde estaba estacionado o vehículo, prendeulle lume a exparella da súa sobriña. Ha echado gasolina o gasol, lo que, vamos, yo creo que sería gasolina para que eso ardiera. La ha echado en la parte de adelante, rápidamente ha salido de mi calle y entonces es cuando mi vecina ha visto el coche aparcado, un Alfa Romero en negro, la ha visto aparcado en la calle de enfrente, la carretera de enfrente, y se quedaba otro allí y al otro lo ha visto que estaba andando para los lados, iba para arriba y para abajo como vigilando. A tal lugar desprazaronse os bombeiros de Sarria que evitaron que as lapas se propagasen a unha vivenda deshabitada que sí se viu afectada polo fume. Pola súa parte, a propietaria do turismo incendiado temeu que o lume chegase tamén á súa casa. O vehículo estaba prácticamente calcinado. Procedemos a apagalo e o vehículo, como estaba pegado a unha vivenda, pois astillou os cristais dunha ventana e derretiu un pouco que a persiana, encheuse de fume a vivenda. Entonces, procedeuse a entrar na vivenda, a ventilala, comprobar que a cámara térmica que non houbera puntos quentes. Unha vez presentada a correspondente denuncia, a Garda Civil está a investigar o caso. Tras deixar atrás un tempo casi de verán, Galicia estrea hoxe a primeira borrasca do outono. De feito, a EMET activou avisos por chuvias intensas e ventos fortes. Patricia. Sí, a EMET activou para esta tarde un aviso amarelo por chuvias fortes no litoral da Coruña, nas Rías Baixas e no interior da provincia de Pontevedra. Como vedes, chove e faino de xeito intenso agora mesmo, por exemplo, aquí en Muros. En estas zonas poden acumularse ata 40 litros por metro cadrado en 12 horas. A isto hai que sumar outro aviso, tamén amarelo, por temporal costeiro, neste caso na costa norte da Coruña e na Mariña. Agárdanse ventos fortes de ata forza 7 e ondas que poden chegar aos 4 metros. Mañá o tempo dará unha pequena tregua, pero a inestabilidade, o tempo de outono serán a tónica xeral durante toda a semana coa chegada de novas frontes.
Grazas, Patricia. Conta a historia que no ano 1951 Urbano Lugrís decorou o restaurante Fornos da Coruña a cambio de comer ali de balde. Os 12 murais, un deles é este, seguen ali, pero o local está pechado e abandonado, polo que a Xunta acaba de declaralos ben de interese cultural para poder protexelos. É o máximo grao de protección que se lle pode dar a unha obra artística. O ano pasado seláronse 499.239 compostelas en todo o ano. Pois ben, a 20 de outubro, o Centro Internacional de Acollida recibiu hoxe o peregrino $500.000. Un home natural de Bogotá que se amosou moi sorprendido e emocionado polo recibimento. Paula. Sí, Pablo, hoxe aquí na capital de Galicia, na oficina do peregrino en concreto, como non podía ser de outro xeito, seláronse algo máis de 1.600 compostelas, pero efectivamente a máis especial foi ese número 500.000, $500.000. Neste caso, como comentas, foi para Jairo, ele é natural de Bogotá e chegou á capital galega co seu fillo en homenaxe á súa muller que faleceu o pasado ano sen poder cumplir o seu soño, que era chegar á Catedral de Santiago peregrinando. Así que pai e fillo fixeron ese camiño portugués co obxectivo fermosísimo de honrar a súa figura. Saíron ao encontro o presidente da Xunta e o director de Turismo de Galicia e esperaba o arcebispo de Santiago no Centro Internacional de Acollida ao Peregrino. Jairo Forero, natural de Colombia, fixo o camiño portugués desde Baiona para honrar a súa muller, Patricia, que faleceu o día de Nadal de 2024 e fixo acompañado de seu fillo. Nicolás se enteró de mi plan para venir solo, ya que no estaba en compañía de ella físicamente, y él se ofreció a acompañarme. Él es quien actualmente me cuida físicamente y ella espiritualmente. Jairo, afeccionado á fotografía, asegura que leva de Galicia paisaxes que non esquecerá nunca. Que nos vamos muy agradecidos de toda la comunidad, de todas las personas que nos atendieron en los hoteles. Lo que queremos es que los que vengan tengan la experiencia que tuvieron Jairo y Nicolás, que tenían también ahora la idea de repetir, van a prolongar un poco más su viaje por España y eso, lo importante no es el número, lo importante es la calidad. Damando arcebispo recibiu a Compostela e despois, entre bromas, a certificación e unha cuncha de prata que conmemora un fito tamén pro turismo de Galicia. Esta cifra es una llamada, un logro que nos invita a una exigencia mayor en el cuidado del Camino de Santiago. Camiños que xa trouxeron a Santiago neste 2025 $500.000 de historias como a de Jairo. Eso queda un ano e un par de meses pro Xacobeo 27. Xa o notarían, o ovo é o alimento que máis encareceu neste ano 2025. Con todo, continúa a ser un dos básicos da cesta da compra. E a avicultura artesanal permite dispor de ovos na casa con todas as garantías. Quen teña un galiñeiro na casa para consumo propio ata un máximo de 30 galiñas tan só está obrigado a rexistrar os animais. Logo están explotacións como a de Carlos, avicultora artesanal de Arteixo. Unha das diferencias é que, por exemplo, os de autoconsumo non poden vender os ovos. É dicir, nós, como temos un control sanitario de salmonela e de todo isto, pois nós sí que podemos levar os ovos a feiras, podemos vender aquí na casa sin ningún problema, unha persoa que ven podemos venderlle, ou incluso, montando unha sala de envasado, podemos venderlle a comercios, a restaurantes, a supermercados, a todo tipo de persoas. Ten unhas 35 galiñas poñedoras e 20 galos para carne, todos da raza autóctona galiña de Mos. Nós non sometemos, como na industria, as galiñas a ciclos moi grandes de luz. Aquí están en liberdade completamente e chegados estes meses temos o problema de que a aposta baixa, xa que elas detectan que hai menos números de horas de sol, entón baixa a produción destes ovos. Baixo asesoramento da Asociación Avimos, a explotación de Carlos responde a un modelo productivo con sistemas máis respetuosos co benestar animal. O ovo este é completamente distinto ao que coñecen. Unha persoa que proba un ovo destes olvídase do ovo da compra, non vai máis ao super por ovos. Na avicultura artesanal os prezos oscilan entre os 5 e os 7 euros a dúcia de ovos. O mandil de toda a vida saltou ás pasarelas de moda. Miu Miu, firma do Grupo Prada, vestiu as súas modelos con mandilón na pasada Semana da Moda de París. Todo un homenaxe ao traballo e aos coidados. A arte de Joseba MP interpretara-o como vestimenta de superheroínas. O mandil. O mandil de toda a vida, que agora a firma Miu Miu levou ás pasarelas na pasada Semana da Moda de París. Esas que teñas un jasé por baixo valen tanto para o verão como para o inverno.
Neste caso, trátase da colección Primavera-Verán 2026 desta marca do Grupo Prada, que dá outra vida a este bello símbolo. E de vela sempre a nosa nai, a nosas avós, de vela sempre. É moi cómoda, moi práctica. Chegas da calle, pos o mandilón, bumba, xa te pos a cociñar, xa te pos a fregar. Unha peza de labor convertida en peza de luxo. Unha homenaxe ao traballo na casa. Quería comprar unha para a miña nora, porque ahora dis que crees como a abuela, que crees como as maiores. Agora sí que se puso de moda, eu creo que despois do anuncio este da tele, que porque empezou a vir xente así como máis xovenciña, máis xovenciña para min, pero non tan, a buscalas, a pedir. Pero hai quen declina poñelo mandilón por velo cousa do pasado. Eu mirei a miña nai con iso, mirei a miña abuela, mirei a miña sogra e xa me chegou. O mandil conserva incondicionais. Non me deito con el de milagro, vamos. Unha reflexión da moda arredor do traballo, o compromiso, a xenerosidade, o superpoder dos coidados. Pola celebración do Día das Catedrais trouxemos tres moi curiosas. San Basilio, en Moscova, unha especie de torta de cores encargada polo zar Iván o Terrible para conmemorar unha vitoria militar. A lenda conta que o zar ordenou deixar cego o arquitecto Apósnik Yakovlev para que xamais fixese nada semellante. Por algo o alcume era o Terrible. La Libela, en Etiopía, contan que o rei, axudado por un exército de anxos, fixo 11 como esta, que van ver nunha sola noite. Está excavada, por certo, non levantada. Foron quitando as pedras de redor para facela e por iso está afundida 50 metros. E a última, non é catedral oficialmente, pero a catedral de Mejorada del Campo, levantada en 50 anos por un só home, Justo Gallego, sen coñecementos de arquitectura e a base de materiais que sobraban en outras obras. Un fenómeno que faleceu hai 4 anos. Marchamos. Feliz noite.